A ver, para nós, primeiro, disfrutar, non? De ter a oportunidade de estar, agora falo a nivel personal, non? De estar no clube o ano do centenario. Bueno, agora en Xaneiro tamén fai 3 tempadas ou 3 anos naturales que estou aquí. Bueno, para min é un honor poder dirixir o Bergantiños no ano do seu centenario. Bueno, para o plantel, para o primeiro plantel, pois mellorar, non? Salir desta situación deportiva na que nos estamos vendo metidos, ou na que estamos metidos, e non hai outra maneira que traballar. Para eso empezamos xa o día 2 de xaneiro, e bueno, a traballar toda a semana hasta o domingo que temos o partido co Coruxo. Nos, desde que nos comunicaron que existía esta posibilidad, que nos invitaban a participar en un partido benéfico como este, non? Como con veciños da Costa da Morte. Bueno, era un pouco cadrar o tema das fechas, ver como nos cadraba co partido do fin de semana, pero para nós era unha honra, non? Eu creo que participar en todo este tipo de eventos, primeiro xa como clube, non? Despois como personas pertenecentes a un clube para axudar a xente que máis o necesita, para axudar a Cruz Roxa, creo que é unha gran iniciativa e que nós debíamos de sumarnos sempre que deportivamente non nos causase ningún problema serio, non? Creo que foi así, puxemos todo da nosa parte e nada, vamos a participar e a colaborar da mellor forma posible. A ver, eu creo que ten que ter un toque festivo, é certo que para nós tamén ten que ser un pouco unha sesión de traballo, non? De vir destes días de parón e que nos sirva tamén a nivel de ritmo para xogar, pero ten que ser un ambiente festivo, pois eso, colaborar, que haxa a máxima xente posible, e nos, desde do Bergantiños, poñernos a disposición da organización para que se poda recaudar os máximos cartos posibles e que sea un día que quede de grato recordo para todos. E non nos vamos a intentar repartir moitos minutos, incluso se nos dá para facer dous equipos, viaxarán tamén futbolistas juvenis que están adestrando con nós e creo que tamén merecen representar ao primeiro plantel do Bergan ou estar en ese partido, un poquinho unha mezcla de todo e que todo salga ben. Tamén nos gustaría que dentro desa afluencia de público que vai haber en Dumbría, no Conco, pois que tamén se achegue xente de Carballo a participar do que estamos falando, dun día de festa, de solidaridade, de representar ao Bergan e que a afición tamén este presente.